Vamos a votación. Hai unha cousa? Vamos a votación. Listo. Sí. Aprobada por unanimidade. Moitas gracias. Pasamos á parte expositiva. O punto número 2 é proposta da Alcaldía para a aprobación provisional da modificación puntual número 13 do Plan Xeral de Ordenación Municipal de Sanxenxo. Señor secretario. La propuesta de la alcaldía de dictaminar formalmente la comisión correspondiente é aprobar provisionalmente a modificación puntual número 13 do Plan Xeral de Ordenación Municipal de Sanxenxo. Segundo, remitir o expediente completo e evidente licenciado ao Ministerio para a Transición Ecolóxica e Reto Demográfico e a Consellería de Vivenda e Planificación de Infraestructuras aos efectos de emisión de informe previo a aprobación definitiva en materia de costas. E, por último, terceiro, recibir os anteriores informes con carácter favorable e remitir o expediente completo debidamente licenciado á Consellería de Vivenda e Planificación de Infraestructuras para a súa aprobación definitiva. Moitas gracias, señor secretario. Señora Deza. Sí, bo día a todos e a todas. Como ben saben, esta é a aprobación provisional. Xa no mes de maio deste ano 24 aprobouse inicialmente esta modificación puntual número 13. Basicamente, o obxecto desta modificación é redefinir a ordenación do solo urbano consolidado na contorna das rúas Baltar e Virxe do Carme, modificar a cualificación urbanística da parcela situada ao carón da capela de Baltar. Era un solo urbano consolidado no que se podía edificar, e como se transformou nunha plaza pública, o que facemos é destinalo a espazo libre público, que sería asimilable á zona verde. Non hubo alegacións durante a fase de exposición pública após a aprobación inicial e, posteriormente, como dixo o señor secretario, remitirase á Xunta de Galiza para que proceda a súa aprobación definitiva. Nada máis. Moitas gracias, señora Deza. Señor Leiro. Sí, bo día a todos e a todas. Felices festas. Non temos moito máis que, non temos nada que aportar a todo o que sexan engadir zonas verdes. Estamos de acordo e imos a votar a favor. Moitas gracias, señor Leiro. Señor Otero. Hola, bons días a todos e a todas. Non é exactamente igual, visto que é unha mellora que ao final zonas verdes nas dúas partes, pois vamos a votar a favor. Non hai outra. Moitas gracias, señor Otero. Algo máis, señora Deza? Pasamos á votación. Pasamos á votación, entonces, do punto número 2. Listo. Queda aprobada por unanimidade. Pasamos ao punto número 3, proposta da Alcaldía para a aprobación definitiva da modificación puntual número 1 do Plan Xeral, do Plan Parcial, do SU8 do Pexou de Sanxenxo no lugar de Agranxa na parroquia de Berrón en Sanxenxo. Señor secretario. O dictamen favorable da comisión correspondente se propón a plena aprobación das seguintes acordos. Primeiro, aprobar definitivamente a modificación puntual número 1 do Plan Parcial do SU8 do Pexón de Sanxenxo en lugar da Granxa, parroquia de Berrón, Sanxenxo. Segundo, publicar o presente acordo de aprobación definitiva no DOGE indicando a dirección electrónica que figurará o contido íntegro do plan a disposición del público. Terceiro, comunicar o acordo de aprobación definitiva á Consellería de Vivenda e Planificación Urbanística e Planificación de Infraestructuras para a súa inscripción no Rexistro de Planeamento Urbanístico de Galicia. Cuarto, publicar no Boletín Oficial da Provincia de Pontevedra a normativa das ordenanzas da modificación do plan parcial tras a súa inscripción no Rexistro de Planeamento da Xunta. Quinto, notificar individualmente o presente acordo ás persoas titulares catastrais dos terreos afectados e aos interesados personal no expediente. Moitas gracias, señor secretario. Señora Deza. Sí, no ano 2018 o Concello de Sanxenxo suspendeu licencias para proceder ao estudio de todos os suelos urbanizables que existían dentro do plan xeral. Entre eles estaba o ESU8, que é o suelo que está na Granxa, está o ESU1 e o carón está o ESU8, onde está instalada a Casa de Cultura
Dorrón, posteriormente a esta suspensión de licencias, fixose o estudio de todos estes solos urbanizables, co fin de adaptalos ás premisas do Plan de Ordenación do Litoral. En base a esa modificación puntual número 9, varios dos solos insertos dentro da modificación procederon a firmar convenios co Concello de Sanxenxo co obxectivo de rebaixar a densidade, compactar a edificabilidade e liberar espazo tanto de zonas verdes públicas como de zonas verdes privadas. Neste caso, o que se fai é reducir sustancialmente as vivendas que se podían executar dentro do ESU 8, como ben saben todos vostedes, o ESU 8 xa tiñen aprobados todos os instrumentos de xestión, é dicir, o plan parcial, o proxecto de compensación e o proxecto de urbanización, quere isto dicir que o plan de ordenación do litoral non entrou dentro dese ámbito, porque unha das premisas para poder entrar dentro dos ámbitos era que non tuveran aprobados os instrumentos de xestión, e, polo tanto, o que facemos con isto é intentar acompasar as condicións do plan de ordenación do litoral a todos eses solos que están dentro do litoral do noso territorio. O que traemos hoxe aquí é a aprobación definitiva da modificación do plan parcial, porque a raíz do convenio que se suscribiu co Concello no ano 21, eles tiveron que facer a modificación do plan parcial para adaptalo ás condicións dese convenio, é dicir, reducir as vivendas, liberar espazos libres e reducir tamén as alturas. Como ben saben, o plan parcial ten que ir a posteriori o proxecto de compensación e o proxecto de urbanización, no que tamén se están a tramitar no Concello de Sanxenxo no Departamento de Urbanismo, e a posteriori destes dous proxectos, pois xa poderán, no seu caso, solicitar as licencias respectivas. Nada máis. Moitas gracias, señora Deza. Señor Leiro. Sí, bueno, esta é unha consecuencia máis desa barbaridade do pexón do 2003, que era unha barbaridade. Nos xa lles advertimos de que esa edificabilidade que se propoñía no plan xeral era algo inasumible, pero, bueno, son os soños dun promotor urbanístico, non? Que nunca lle chegan, cantas máis vivendas mellor. E, bueno, 15 anos máis tarde, moitas desas SUs que se plantexaron no 2003 seguían sin executar, e pois, foi cando se fixo esta suspensión, esta revisión, e afortunadamente pois, decidiron reducir esta edificabilidade, baixar a densidade de vivendas en esta e en outras SUs, do cal nos alegramos, pero aínda así temos que deixarlles claros aos veciños que este, dende logo, non é o modelo do BNG. Recentemente salía en prensa que o 60% das vivendas do noso Concello son segundas vivendas, non vivendas estables de poboación asentada aquí no Concello, e esa non é unha casualidade, esa é a consecuencia deste pexón que veu a crear guetos para ricos, mini núcleos para xente rica que veu aquí a invertir en vivenda e non a vivir. O noso modelo é moi distinto, o noso modelo iba na línea de facer medrar os núcleos xa existentes e asentar poboación no noso Concello, non crear segundas vivendas para xente de fora. Nos alegrámonos de que se vaya a reducir a edificabilidade neste ámbito, nesta SU, imos a votar a abstención. Gracias. Moi ben, moitas gracias, señor. Señor Otero. Ben, nos estamos satisfeitos de que ao final se haya reducido o número de vivendas, que se dedique máis espacios verdes, sobre todo para públicos. Insistimos en que se cumpla o porcentaxe de vivienda social que corresponda. E, bueno, como durante o tempo de exposición pública non hubo ninguna alegación, neste último proxecto se cumplen todos os requisitos que poñían tanto Costas como as demais entidades. Bueno, pois nada, vamos a votar a favor. Moitas gracias, señor Otero. Señora Deza. Sí. Señor Leiro,
eu, de verdad, todas as veces que falamos de urbanismo, digo o mesmo. Este non é o proxecto do BNG, este non é o modelo do BNG. Home, está gobernando o Partido Popular, é lógico que non sexa o proxecto do BNG. Agora ben, vostedes estuveron gobernando. Vostedes durante ese período puderon suspender licencias. Vostedes durante ese período puderon tramitar unha revisión do planeamento. Vostedes durante ese período puderon modificar o plan. Non, 2 anos, pero mire, eses 2 anos nos chegamos ao goberno e unha das primeiras decisións que tomou o goberno de Telmo Martín e do Partido Popular foi suspender licencias nos solos urbanizables para adaptaros ao plan de ordenación do litoral. Vostedes, na vez chegar ao goberno no ano 2015, puderon facer exactamente o mesmo e non fixeron absolutamente nada en materia de urbanismo. Entón, non veña aquí dicindo que este non é o proxecto do BNG, que o modelo do BNG é que non sei que do BNG. Porque, mire, o plan xeral aquí aprobouse no ano 2003, aprobouse en 2 anos. O plan xeral, co cual unha modificación puntual nas mesmas características que se está tramitando vostede ou que estamos tramitándonos aquí, vostedes poderían haber feito unha modificación puntual. Non o fixeron, vostedes saberán por qué, pero non veñan dicindo aquí constantemente que aquí veñen os que fan vivendas, o 60% das vivendas son destinadas para as segundas residencias, nós non facemos vivendas para a xente daqui. Mire, este goberno vai demostrar que nesta legislatura vai facer vivenda protegida para a xente daqui, máis cedo que tarde. Pero, por favor, é que cando vostedes gobernan no 2015 puderon tomar esa decisión. Non a tomaron. Non veña aquí constantemente fustigándose dicindo que non é o modelo do BNG. Porque o que puderon facer é coller, señores, suspendemos licencias. Mire, como o Concello de Sanxenxo ten un plan xeral que non nos gusta nada, suspendemos licencias. E revisamos o plan. Hubieran tomado vostedes esa decisión? No. Tuvo que vir un goberno do Partido Popular a tomar a decisión de suspender licencias para revisar os solos urbanizables para adaptalos ao POL, reducir as vivendas, aumentar os espacios libres e reducir as edificabilidades. Entonces, mire, que quere que lle diga? Hai que ser valente nas decisións que se toma, pero que non se pode dicir é que non é o seu modelo, pero tampouco facemos nada. Moitas gracias, señora Deza. Non sei se quer dicir algo, señora. Sí. Pero non, porque usted dixo que iba a votar que a favor, non entendido. Hai abstención, que non lle entenderon, perdón. Vamos a ver. A ver, diga. Grazas. Bueno, eu non vou a subir tanto tono, que non é algo, o sea, é algo que xa está feito, non? Bueno, nós tiñamos 4 anos de goberno, en 2 anos que nós non tiñamos as competencias de urbanismo para poder facer esa suspensión de licencias. A cuestión é que, efectivamente, ese non é o noso modelo. Se miran noutros concellos, non estamos creando guetos para ricos en zonas afastadas dos núcleos xa existentes. É algo que sí, repito, e seguirei repetindo porque é certo e quero que a cidadanía, os veciños e as veciñas o sepan. Este modelo de crear zonas ailladas para ricos non é o noso modelo. Moitas gracias, señor. Usted quer decir algo, señor Otero? Non, todos vamos a pasar a votación. O que pasa é que a min hai cousas que non tal. Nós, por suposto, que gobernamos para todos. E ojalá houbera moito máis ricos. E vou rematar dicindo unha cousa. Sabe que hai un dito que o dixo un premio Nobel que dice: si os pobres votan á izquierda e os ricos votan á dereita, a quen lle interesa que haixa máis pobres? Ese é o vosso lema. Vamos a pasar á votación. Sí, a ver se aprendedes. Estamos coa votación, Marcos. Queda aprobado con 14 votos a favor e 3 abstencións. Moitas gracias. Non sei se se escoitou. Dixen que queda aprobado con 14 votos a favor e 3 abstencións. Moitas gracias. Pasamos ao punto número 4, que é a proposta da Alcaldía para a aprobación provisional da modificación puntual número 12 do Plan Xeral de Ordenación Municipal de Sanxenxo. Señor secretario. Co ditame favorable da comisión correspondente, se propón ao Pleno a adopción dos seguintes acordos. Primeiro, aprobar provisionalmente a modificación puntual número 12 do PSON de Sanxenxo. Segundo, remitir o expediente completo debidamente licenciado ao Ministerio para a Transición Ecológica e el Reto Demográfico e a Consellería de Vivenda e Planificación de Infraestructuras aos efectos da emisión do informe previo á aprobación definitiva en materia de costas. Terceiro, recibidos os anteriores informes con carácter favorable, remitir o expediente completo debidamente licenciado á Consellería de Vivenda e Planificación de Infraestructuras para a súa aprobación definitiva. Moitas gracias, señor secretario. Señora Deza. Bueno, o
O pleno desta corporación, en sesión celebrada o 31 de xullo de 2023, aprobou inicialmente a modificación puntual número 12, que é unha zona sita en Major, unha zona entre Major e Pragueira. O que pretende, o obxecto desta modificación é incorporar ao Pexón a correcta cualificación do solo rústico tras a modificación da zona de servidumbre cando se modificou o deslinde no ano 2008, así como fixar as alineacións do sistema viario inserto no núcleo urbano de Major, mellorar o enlace dese núcleo coa estrada da PO 308 e redelimitar o solo urbano de Major incluído neste núcleo cunha superficie de 4.194 con 43 metros cuadrados. É unha zona clasificada como solo rústico por estar dentro da servidumbre de protección e o cal non altera, por suposto, o réxime de protección previsto pola lei de costas. Nada máis. Moitas gracias, señor Leiro. Si, non imos a absternos neste punto, non imos a votar en contra, vamos, non. Moi ben, moitas gracias, señor Leiro. Señor Otero. Bueno, nos visto que o objetivo da modificación, entre outros, é mellorar a mobilidade, tanto peonil como de tráfico no acceso ao núcleo de Mogor, que van a modificar e mellorar os accesos desde a PO 308, incluso leía que iban a poñer distintos carriles de entrada e saída. Entonces, nos vamos a votar a favor, porque consideramos que se cumplen todos os requisitos, que se cumplen con costas, e ademais nos vamos a votar a favor. Nada máis, gracias. Quillo, vai votar a favor disso? Gracias. Sí, ben, nada máis que ben. Pois pasamos, moitas gracias, pasamos á votación entonces. Lista a votación. Queda aprobada por 14 votos a favor e 3 abstencións. Moitas gracias. Pasamos ao punto 6 e último, convenio de colaboración entre a Deputación de... Sí, hai que corregir que con errores el punto quinto. É punto quinto, perdón. Vale. Convenio de colaboración entre a Deputación de Pontevedra e o Concello de Sanxenxo para a execución do Mas Rueiro, proxecto de transformación digital e modernización para levar a cabo o censo de vivendas dos municipios da provincia de Pontevedra, proposta da Alcaldía para a aprobación do convenio. Ten palabra o señor secretario. En foro da Comisión de Asuntos Xerais sobre a seguinte proposta de acordo que se somete a debate e votación. Aprobar o convenio remitido pola Deputación Provincial de Pontevedra mediante escrito deste organismo registrado de entrada no Concello con número 2024 RC 11.337 o día 14 de decembro de 2024 que consta de 13 cláusulas para a transformación digital e a modernización do padrón municipal do Concello elevando a cabo un censo de vivendas mediante a posta en marcha dun novo sistema de xestión da información sobre o territorio municipal, facultando ao señor alcalde don Telmo Martín González para a súa asinatura. Moi ben, moitas gracias, señor secretario. Señora Deza. Sí, ben, isto é un convenio de colaboración entre o Concello de Sanxenxo e a Deputación de Pontevedra, un convenio que están a suscribir todos os concellos da provincia para dotar o municipio dunha base de datos que sexa unificada a nivel nacional das vivendas existentes no noso territorio. E o que se fai con este convenio é delegar na Diputación a contratación dos servizos que se teñan que realizar para facer esa base de datos. Bueno, polo tanto, aderímonos para que se faga ese censo. Moi ben, moitas gracias. Señor Leiro. A ver. Pero está mal isto, que non sei que lle pasa. A ver. Sí, ahora. Gracias. Ben, bueno, hai que dicir que o censo do padrón estaba xa digitalizado, digamos que o que traemos aquí, como ben acaba de decir a señora Deza, é a uniformización dos formatos de todos os concellos para ter unha única base de datos, co cal estamos de acordo e imos a votar a favor. Moi ben, moitas gracias. Señor Otero. Hola, sí, nos estamos totalmente de acordo e vamos a votar a favor. Moi ben, moitas gracias, señor Otero. Algo máis, señora Deza? Pasamos á votación do último punto, entonces. A ver. Listo, en curso a votación.
queda aprobada por unanimidade. Moitísimas gracias. Antes de rematar o pleno, entonces, nada, decirle a todos que mañán, que é o último día do ano 24, que espero que todos teñamos unha boa salida de ano e unha moito mellor entrada, que o ano 25 debe ser un ano ilusionante para todos e a que pasen ben en compañía dos seus seres queridos. Moitísimas gracias. Gracias.